Carlos, vamos a escoitar unha muller que lle queremos especialmente, que ten pasado moitas veces por os nosos escenarios, formando parte de orquestras, de agrupacións, ela leva música, pois, con ela, eu creo que desde que naceu. E acaba de proclamarse gañadora dese concurso estupendo que convoca cada ano, pois, CRTVG para buscar a canción do verán. E este ano o xurado elexiu este Vive Galicia na voz de Noelia Solleiro. Noraboa, Noelia. Galicia, na voz de Noelia Solleiro, canción gañadora no concurso que a CRTVG organizou, como a sempre, como canción do verán. Noraboa, Noelia. Moitísimas gracias, Piñeiro, gracias a todos. Preguntarche en que te inspiraches é casi de perogrullo. Quero dicir, vendo o vídeo, está claro que a canción é un escaparate maravilloso da nosa terra, non? Pois a verdade é que apetecíame moitísimo, eu que percorrín tantísima Galicia, tantos anos, facerlle unha pequeniña homenaxe a nosa terra. Estivemos coa pandemia, ainda sí. Seguimos moitísimo na casa e démonos de conta que había moitas cousas coas que xa éramos felices. Entón, un canto a nosa terra e as nosas cousiñas do día a día, que é un privilexio. E sobre todo, neses momentos en que non se podía sair de da comunidade, que
que moitas e moitos pois aproveitaron e aproveitamos para coñecer sitios os que nunca foramos dentro deste noso país maravillosos, non? Maravillosos. Como maravillosa esti, oye, contame, Noelia, como recibiste esa noticia? Creo que foi Cristian Escuredo quen te chamou, non? Pois mira, Piñeiro, Cristian e Lucía Veiga. Ai, Lucía. A verdade. Estaba cuidando dos meus curmáns, sí, en Cangas, un saudiño pa eles, pa Noé e pa Tiago, e dixen, bueno, hai moita xente, participou xa nada, non me tocan nin 2 euros na lotería, entonces, na pedrea. Xa nada. Estaba no sofá e chamaronme un número que non coñecía, dixen, uff, outra compañía telefónica que xa me está chamando, non collo. Dixen, ben, vou collar. Empezan a cantarme, Vive Galicia, e eu, oi, Noelia, soaches esta canción? E eu, sí, claro, como non vais soar? E onde mandaches? Pois o concurso da canción, é túa! Bueno, empecé a chorar, claro, tanto tempo na casa, cando faz algo con todo cariño, tanto traballo. Emocioneime moitísimo, moitísimo, o can en riba miña, ou chorando, os meus curmáns pequenos, que pasa, que pasa? Claro, é moita emoción, moita. Pois alegrámonos infinito, Noelia, porque levas moitos, moitos anos en riba dos escenarios e ben merecías este premio e que o disfrutes e o sigas paseando por todo ese país que, repito, reflictes moi ben no teu vídeo e na túa canción. Un bico moi grande, Noelia. Pois moitas gracias a vos, a Ángel Paz, que tamén compuxo o tema, e a toda Galicia, que disfruten. Gracias, Noelia. Noelia Solleiro. Ben, pois xa escoitamos esa canción estupenda.